estou con calquera persoa na carnicería, estou con Bruno Casal, moi boa tarde. Moi boas, que tal? Bruno, que é ni máis ni menos que o seleccionador nacional, o seleccionador español para os campeonatos de carniceiros, non? Sí, o Mundial de Carniceiros. Para o Mundial de Carniceiros que acaba de celebrarse en París. París, sí. Foi a semana pasada, non? Que falábamos contigo. O luns, sí, o luns. Parabéns, antes que nada, porque gañaste premio en varias categorías, non? Un par de premios, sí. En que era? Bueno, sostenibilidad, como a carnicería máis sostenible do mundo. Premio importantes. E o elaborado de porco máis bonito e máis rico do mundo, según dicen. Chamounos moita atención porque nos enseñabas, estamos vendo imaxes dese campeonato do mundo de carniceiros de París, que fixades unha elaboración que chamou moita atención co mapa de España, non? Con distintas tipos de carne. Fixemos stick. Aí o vemos na esquina. Cada comunidade tiña un sabor moi da súa comunidade, non? Galicia fixemos pulpo a feira, Asturias fixemos o cabrales, Andalucía boquero en vinagre. Bueno, por facer así algo moi diferente. Sí, algo distinto, non? Sí. E hoxe vais facer un mapa do seu Narón natal. Atención, porque a ver se che entendín eu ben. Que isto era como hamburguesa de callos. Sí, bueno, fixemos algo así rápido. É que eu viñe garbanzos e dixo, pero isto que son garbanzos? Coláronse aí. Sí, fixemos unha hamburguesa de callos, unha hamburguesa de mexilón en escabeche, porque neste caso fai uns días no Grove foi as xornadas do mexilón e, bueno, quixemos facer... Pero vamos a ver, hamburguesa de callos, entendo os callos mezclados con carne. Sí, claro. Pero no mexilón con escabeche, mezclase con carne tamén? Con carne tamén, vamos probar a ver que tal sale. Carai, e temos a plancha aí, Sí, probaremos. Trátase de ir investigando. Decían que levaron a máxima categoría en diferentes categorías, a medalla de ouro en diferentes categorías, unha delas, carnicería sostible. Quere decir que, digamos que o noso equipo foi o que menos desperdicios botou? Aproveitamos todo, a presentación toda, bueno, como vedes, traemos un... Mira o que nos trouxeron. Un detalle, en este caso Carlos e Marina, que son os de dous duendes dali da nosa comarca. Que fomos que fan as táboas. Nos fixeron todas as tablas en madeira, carballo. Este carballo? Este carballo? Parece ser que sí. Sabes o que peses? No, bueno, ostras! Sí, pesa un pouco. E, bueno, foi un pouco resumen do noso traballo ali. Aproveitamos todo, quixemos hasta co sebo da ternera, queríamos facer xabón. O sea, facer todo. Aproveitaste todo e moi limpos, creo. Eso sí, limpos e... Ganaron tamén o mundial del máis limpos, Bueno, eso... económicos de aforradores. Eso, ao final, no mundo que vivimos, é algo moi importante, non creo? Somos unha potencia nas carnicerías e na carne. Falabas tú antes de vacas, vamos ter que volver a falar co que lle vendeu as vacas a Superman outra vez, creo, non? Sí, señor. Xa sabedes que Superman veu comprar vacas a Galicia, ao Corgo, onte celebrou que a carne galega é a mellor do mundo. Nunha das súas publicacións, o actor explicou que a carne secou esa propia carne en salmoira durante a noite, a temperatura ambiente, e despois quedou, aunque moitos criticaron a mellor, como moi feita, non? Eu non, non sei, eso sabes que as fotos engañan, habería que estar ali, non? Tú que dices? Está bastante morena. Aí ves que está moi morena, pero a mellor está así por fora, depois por dentro. No, por dentro estaba ao punto, Claro. No vídeo, vese que... Eso é como a todo, non podes opinar, tens que estar ali. Hai que probar. Pero bueno, dixo que era a mellor carne do mundo a nosa, que nós xa o sabíamos, pero bueno, está ben que o sepa o resto do mundo, agora que o mundo se vai despiazar todo. Parece. Ben, é certo que acompañou esa carne, non sei como vedes, con espagueti. Bueno, con pasta. Vale, nos nota ben, Bruno. Bueno, vendo a carne, non sei como serían os espaguetis. No, eu vin o vídeo, fixos moi ben, unha pasta fresca, uns linguini, así con unha salsa un pouco estrana, pero, bueno, carne con espagueti. Esa carne pide nada máis que viño tinto, non pide outra. Non pide nada máis. Pero bueno, falaremos despois co que vendeu a vaca, non? No, agora mesmo. Está xa aí? Sí, unha das preguntas que nos facemos é de onde sacou esa carne galega Henry Cavill, o actor que interpreta a Superman. Imos de preguntar o seu gandeiro favorito do Corgo, José Antonio, moi boa tarde. Hola, boa tarde. José Antonio Ferreiro, claro, comprou as vacas hai pouco, entendemos que esa carne non eran das túas vacas. Non, de momento non creo que sea delas, non. Pero levou carne de aquí ou que? Pois imagino que sí, porque como estuvo aquí, bueno, pasou aquí casi un día aquí por Lugo, pois aproveitaría a ocasión e compraría na nosa cidade, pois, algún produto de carne desta calidade. Sí, ou algún restaurante, non? Porque estuvo comendo carne en algún dos restaurantes por aquí e ao mellor pudo coller carne por aí tamén, non? Sí, creo que, a ver, a verdade que me sorprendeu ante a noticia que vin tamén nas redes sociales del, pero non sabía que levara produto de aquí, pero bueno, parece ser que, bueno, xe estuve informándome un poquinho e parece ser que sí, que levou carne de aquí, del Lugo, neste caso.
O que non sabemos é se domina a técnica para facer a carne, ti que opinas? Bueno, eu creo que como todos, cando vamos a un restaurante sempre o típico camareiro nos pregunta, bueno, como queremos, moi pasada, ao punto, pouco feita. Entón, bueno, creo que tamén forma parte de que cada un pode ter a opción de facer a cociñada da súa maneira, non? Efectivamente, sí. O que entendemos é que é unha publicidade maravillosa, non? Para a nosa tenreira. Pois a verdade é que sí, porque bueno, este home ten muchísimos seguidores en todo o mundo, e bueno, estamos falando de que tuvo 29 millóns de visualizacións, e bueno, a verdade é que está dando unha repercusión a nivel internacional da carne aquí de Galicia, que isto nunca na historia sucedeu, non? Creo que é importantísimo para o noso sector primario, creo que é un momento, bueno, pues irrepetible ao mellor. Sí, porque estamos falando da nosa raza rubia galega, non? Que é o que el mercou, raza rubia galega auténtica, e que vai haber moita xente ao mellor que non coñecía esta carne e que a vai coñecer en todo o mundo, non? Efectivamente, a ver, o produto non está inventado, o produto xa o levamos facendo as gandeirías aquí de Galicia, e das gandeirías que temos as vacas nodrizas, estamos criando estes tenreiros, pois o produto estaba inventado. O que pasa que, bueno, pues sempre nos faltou un pequeniño pulo para enseñar o produto ao mundo e poderlle dar un valor añadido, pois neste momento este home, pois, bueno, dada a súa repercusión social que ten, pois, está nos dando aí unha, bueno, un pequeño axuda que, bueno, que temos que estar moi agradecidos porque, bueno, a trascendencia que está levando isto, pois, se nos está sorprendendo, creo que a todos, Sí, señor. Non che para de soar o teléfono, verdade, José Antonio? Dime. Non che para de soar o teléfono agora. Bueno, pois, a ver, intento atenderos a todos porque creo que, bueno, o noso traballo neste momento, pois, é facer o traballo da granxa, non? Pero tamén é importante aproveitar este momento para enseñar a raza ao mundo, non? E darlle un valor añadido, porque, bueno, como vos dixen xa outro día, levamos xa uns anos con uns costes de produción moi elevados, e o precio en origen, pois, non está sendo repercutindo, non? Para poder ter bueno, pois, uns ingresos necesarios para poder subsistir no sector. Entonces, neste momento, son moitas as gandeirías de carne que están cerrando, que teñen fillos que ao final deciden traballar noutro mundo e deixan o sector abandonado, non? Pero a veces neste momento estamos vendo que hai unha repercusión, xa levamos un certo tempo con repercusión nos precios en origen, e ojalá sirva para que a xente xove no campo e sigamos producindo este produto que se chama rubia gallega, a vaca rubia gallega e esta ternera galega suprema que, bueno, é un produto excepcional, non? Temos moi bo produto e temos xente que o sabe defender e valorar moi ben, como é o teu caso, o sea que parabéns, moitas gracias de verdade por atendernos porque sabemos que estás a top. Moitas gracias. Pois gracias a vos por ponernos en contacto con nós e gracias por todo. Unha aperta grande. Que ben, que boa noticia, non? Influen os prezos, revalorízase a carne e tamén contribúa que teñamos remuda xeracional na gandería, como nos apuntaba José Antonio. Bruno está preparando xa ca murgués, como era? Bueno, a murguesa de callos. Esta, neste caso, é de mexilón. Este é de mexilón. Fixemos uns mexilóns aí en escabeche. E agora vamos facer así. Mexilón mezclado con carne e ese que ves aí, entendo que é o mapa de Narón. Este é o mapa de Narón, sí. E o que vai ir á plancha, e aí vai quedar marcado perfectamente. Xogar cos sabores, coas texturas, coas formas, pois iso é parte do que fan a nosa selección nacional de carnicería.